Ola a todos, hoxe vouvos falar do libro A dúbida, escrito por María Reimóndez e publicado en 2016. Deli é unha muller duns 30 anos, de aspecto infantil. Un día é sorprendida pola chegada da policía á súa casa, onde deteñen ao seu marido, acusado dun delito de abusos sexuais a unha menor. Deli non pode creer o que lle está ocorrendo. O marido de Deli, Vicente, está no cárcere ata a celebración do xuízo. Ese día, Deli descobre quen é a suposta vítima, unha rapaza de 11 anos, chamada Ana, filla duns amigos de Deli e Vicente. Vicente é membro dun partido político, o cal tivo moitos problemas de corrupción, pero goberna no seu concello. O pai de Ana tamén está neste partido. Outro día no xuízo, Deli decátase de que o seu marido é realmente un pedófilo, feito que ela desmentía antes da declaración da vítima. Isto e outros feitos fan que Deli cambie de opinión e que dubide da confianza no seu marido. Agora Deli quere que haxe xustiza e que o seu marido vaia á prisión, pero isto non é unha tarefa fácil para ela. Se queres saber o final, xa sabes, lee o libro. O libro gustoume moito, xa que trata temas moi interesantes. O vocabulario é fácil e lese moi rápido. A autora é María Reimóndez, unha escritora, tradutora e intérprete galega, nada en Lugo en 1975. Estudou na Universidade de Vigo e cultiva tanto a narrativa e a poesía como o ensaio e o teatro. As súas obras máis destacadas son O caderno de bitácora, O club da calceta, Presente continuo, Uxa e Moda galega. Gañou, entre outros premios, o Premio Xerai 2014 e o Premio de Novela por entregas da Voz de Galicia.